sardineira xefa de Galicia Bonita. Bueno, habrá que colocar isto. ¡Hombre! Aí xa ven Rosa para poñelas. Rosa arquitecta e Rosa sardineira. Joder, con guantes e todo. Si, se os puxera do dereito xa sería hostia. Pois aí ven, que agora cos guantes do revés, así dá gusto, Rosa. Esa é a actitud, dando exemplo. A ver, Adrián, eu polo menos teños, que ti estás sin eles, Para telos así tamén, non sei que será Pero mellor. mira que rápido se arranxan as cousas, ves? Esta tía é que me dice que teño que traballar máis, que teño que fazer máis cousas cando ven con guantes ao revés. Así xa Moi outra ben. cousa. Ahora xa, se tu xa és unha gorra de obra, xa sería impresionante. E logo esta non che vale. Sabes, pus un do revés porque xa sabía que algo tiñen que decir. Pois así xa lles facilitei as cousas. Isto é para a xardinería, Bueno, parece que vais de saliu. Esa é para o sol. Bueno, veña, xa está, sin vacilar. Que tiven que facer moitas cousas pola mañán para poder estar ahora aquí. Vas así con esa roupa? Eu non veño para sachar, Eso é cousa túa. Veña, colla claro. sacha. É que así, ó. Este de Santa Comba non colleu un sacho na súa vida. Atendédeme, vale? Mira, nestas macetas imos facer 3 combinacións, vale? Coa salvia, coa chinea, vale? E imos a meter as enredaderas para darlle un toque verde, vale? Que despois, cando medren, pois van a correr e van a crear un poquinho de volumen. Ela ainda incluso que veo axudar para colocar as plantas, ainda manda máis, que cando ven, para colocar as plantas. Vale? 3, 1, 2 e 3. E ímolas a colocar xunta a escaleira, ao lado da porta que fixeches, vale? Eu pensei que era arquitecta, pero parece tamén é florista. Pero ali... Litos, atendede. Joder, de plantas moito entende. Eu pensei que só entendía de arquitectura, pero esta Rosa, polo que vexo, entende de todo. Mira, Litos xa está, Eu xa estou vendo o Estás trío ali. casacha e non estás facendo nada. A ver, veña. Se non morro. Empeza, eso, botalle aí o abono. Isto vou non levando pa ali. Pásame a mítica. Litos, pero con A qué? pon, Litos. Aceituna. Con pon con xeito, Que van 3 plantas na mesma maceteiro. A verdade é que para facer o que fixo, que foi meter todas as plantas nunha maceta, tamén podíamos facer nós, Bueno, a verdade é que pensei que sabíades algo máis, No, se chegamos a ver algo máis, xa non sei que máis faremos. Facemos o teu traballo tamén. O que non sabíamos nós é que Bueno. sabías ti tanto, Rosa. Bueno, creo que un pouquiño, polo menos, Adrián, práctica non terei, teoría sei na Sí, a toda, teoría sabe. Ai, non. Botalle aquí máis terra, ve. A verdade é que foi un acierto mandala vir, porque se non chega a vir, teño moito medo que non as plantáramos, porque tanta profesionalidade nós non a temos. Botalle auga, Litos, que nos van morrer as plantas. Home, non creo que morran en 5 minutos, Estas van ser as que máis duren de todo Galicia Bonita. Porque as fixemos nós. E abono. É bueno para que non entren os bichos, e as coman. Aí está. Rosa chegou ao rescate para a ornamentación vexetal. A xefa gañouse aos obreiros con coñecemento e traballo para tentar poñer o broche de ouro á reforma de Moraña. Hai que pegarlle un trapo, Sí, hai que limpar. Carai, Litos. Fai calor, Foi calor e leva 2 minutos traballando. Bueno, o peor é o calor, Apreta. E o coso ainda está algo nubrado, pero non me extraña que estes días lle pasar a factura aos rapaces. Tuvemos a punto dunha insolación aquí varios días. Litos, non dicen que fixestes pouco. Dicen que non fixestes todo o que eu quería que fixeras. Claro, pues É diferente. Aquí a sufrir o calor. Parecía que estábamos Litos, na rua. veña, carrexa os xirasóis, veña. É que se teño que estar toda a semana así contigo, unha No, se xornada tens que estar toda a inteira. semana traballando, xa te digo No. que dura esta lunes Ti pola sabes tarde. o que traballo desde que me levanto polo menos? Gostaría vivir dentro un mes. A ver estas plantas que plantou ela, que tanto di que arregue, que non sei que non sei canto. A ver canto dura. Carai, Adrián, como saches, Chegará así, eu doulle mal Como fondo, se Rosa. nota que plantas padacas, Boh, como chismas. Pois, no, Ai, para non ter Mas- ela con maceta e todo. a ver, Adrián, home, estaba probando No, a vale, vale. altura. Ves? Así eu teño que aguantar eu toda a semana. Que si mata, que si non sei que. É repugnantes, todo canto dis que se vou colocar a planta para ver a altura. É que sabas plantar sin terra. Vale nada. Queres echarte un Litos, pouco? a mangueira, veña, vaite por ela. Joder, que mondona. Aquí manda todo o mundo. Mas acabo de ir eu polo abono. Ai, igual te rebentas, que manguei. O Matías xa viu tan preparada que eu lle ganou medo, ali xa nin apareceu. É que este tipo, como lle des un pouco de cancha, Rosa, non fai nada. Non se... Litos! Que te escuito. Litos, que me mollache. Quere agua, que me leva pedindo a manguera 3 horas. Molladevos, que hora...
Que agora co calor que fai non ven mal mollarse de vez en cuando. Sodes piores, de verdad, cos meus fillos, Ti ainda non sabes nada, Rosa. No, esa non sei se quero saber. O litro botoulle peito. Abriu de mangueira e pois orsa mollarnos ali todos. A min dame igual que xa estou acostumbrado, pero a Rosa parece que non lle sentou moi ben. Así non acabamos. Ai, Xa está. sé. Tamén te digo que se isto fora unha seriedade non había que traballar aquí, tamén te digo. Bueno, home, eu non digo contar un chiste, un conto. Contamos un conto. Pero estades aquí facendo no parvo. Doulle máis fondo, Rosa, ou vale? E vale así, non lle des máis. Esta muller que se pensaba que íbamos cambiar a nosa actitud porque viñera ela. A verdade é que tu veches moi boa idea, Rosa. Luce moito, A verdade é que sí, Se levantes un pouco o gorro, me ves algo tamén, Porque se me poño así, a ver como te vexo. Non é broma? A vos parecevos normal que eu faga un esforzo para virvos axudar. Ai, fixaches un esforzo moi grande. Tan Bueno, guapísimas. escoita, estou aquí. É que me esteades vacilando todo o tempo. A vos parecevos normal. Isto é o respeto que me Vou tedes. regalar plantas, Adrián. Oi. Equivoqueime. É que están de cachondeo todo o tempo. Todo o tempo. Ala, veña, acabaronse as tonterías. Veña, Colocar andamos. aquela planta, cambiarse e pa entrega. Aquela é para arriba, dixeches? Sí, ali naquela esquina. Vale, Complicas veña. non lo de carallo, Rosa. Veña, vamos, hai que acabar. Nada, xa marchei. Que non fan máis que atulearme, xa lles dicen, mira, hai que acabar de poñelas aí, que acaben eles, entregar e listo, pa outra.